O proxecto do colector entre Vilanova e Cambados está dividindo a ambas vilas. Tras o acordo acadado por ambos concellos e a Xunta, o rexeitamento do proxecto por parte de Costas do Estado afasta cada vez máis a postura de ambos municipios. Na reunión mantida con Augas de Galicia, Samuel Lago informou de que Costas non se oporía á construción do tanque de Tormentas, pero sí ao colector, unha proposta que descoñecían os vilanoveses e pola que critican e dubidan das palabras de Lago. Todo eso que nos dice que fue a Madrid, que tal y que cual, que hay permiso para poner eso, pues que el alcalde de Cambados nos aporta a nosotros, a los colectivos de mariscadoras, a las industrias de Cambados, que nos aporte ese documento. Pola súa parte, Samuel Lago explica que el non pode presentar por escrito unha proposta que aínda non foi redactada. Ademais, advirte que a construción do tanque de Tormentas sería competencia da Xunta. Porque Costas non vai emitir un informe a unha proposta verbal miña. Haberá que remitirlle o proxecto e Costas informará. E segundo, ese tanque de Tormentas está fora da zona de dominio público marítimo terrestre e, polo tanto, a quen lle compete informalo non é a Costas do Estado, senón a Costas da Xunta. Samuel Lago matiza que, aínda que non se poida construir o colector, polo menos o tanque de Tormentas solucionaría moitas verteduras. Si se logra reter esa auga que satura os bombeos cando chove e despois se vai bombeando pouco a pouco, non se producen case ningúns vertidos, é dicir, produciríanse aqueles que se deban a roturas ou averías, que obviamente sempre os pode haber, pero deixarían de producirse os máis frecuentes, que son os que se producen por alivio, que é cando o bombeo non dá abasto e fai un vertido directo. Unha solución da que dubidan en Vilanova. Cambiar las bombas. Si cambiar una tubería podrida, lo único que puedes hacer si aumenta la potencia de las bombas es que la tubería rompa más veces. Dende Vilanova xa anunciaron que acudirán ao contencioso para desbloquear o proxecto. Samuel Lago, pola súa parte, mostra o seu apoio nos tribunais aos vilanoveses, pero só na parte do colector, non na do tanque de Tormentas. Se Vilanova decidir o contencioso, nós incluso o apoiamos, pero coa parte non autorizable, é dicir, que se faga todo aquilo que sexa autorizable. Os populares dubidan das palabras de Samuel Lago, incluso de que poida ir ao contencioso cando, segundo advirten, Cambados non pediu permiso para facer as obras do proxecto. A voceira do PP en Cambados, Sabela Fole, solicitará ao rexedor cambadés que aporte toda a documentación da reunión mantida con Costas do Estado.